Baloncesto non houbo milagre, o Río Natural Monbus non puido co mellor equipo do momento en Europa. Perdeu este mediodía con claridade ante o Real Madrid. O Río Natural Monbus competiu durante 25 minutos, xusto ata a estación de Pavel Pumpla, na que os árbitros primeiro lle deron validez e logo anularon ante as protestas dos madridistas. A diferencia no resultado era mínima a favor do Real Madrid. O Obradoiro chegou a ida man outra vez do veterano Oriol Junyent e dun gran sacrificio en defensa. Oriol, cos seus 10 puntos e 8 rebotes, foi insuficiente. O Madrid, neses últimos 5 minutos do terceiro cuarto, castigou ao Obradoiro. Sergio Llull, 21 puntos, nun visto e non visto, colocou a diferencia en 17 puntos. A figura de Felipe Reyes emerxeu no pazo dos deportes da comunidade para deixar o derradeiro cuarto nun mero trámite. Felipe acabou como xogador máis valorado do partido. Ao final, 82-59, un resultado ata certo punto previsto, dada a diferenza entre uns e outros. Se está, yo creo que nervioso, si se ha notado nuestra bisoñez, ¿no? Porque hemos tenido fallos que no tienen mucha explicación, ¿no? Es que yo, no, habría que contarlas, las contaré, ¿no? Pero yo creo que fallamos 10 bandejas hechas. Caeu en Madrid, algo que entraba dentro dos plans, o que nunca entra dentro dos plans do adestrador é a relaxación. Vexan a rifa de Moncho Fernández sobre Muscala tras ese erro en defensa. Ata un dos colexiados lle pediu que baixase o ton. Vexan tamén no camiño o banco o que vai pasar. Berro e mirada de poucos amigos de Moncho Fernández. O técnico matizaba despois en rolda de prensa os principais erros do equipo. Moncho, esos erros de bisoñez que te refires, quizás Muscala... Bueno, pues todos os máis novos tiveron algún erro que non é lógico, non? Algún erro de baixo do aro moi doado, os tiros libres... Bueno, son partidos moi exixentes, non? Porque o rival é moi exixente e a experiencia sempre dicimos o mesmo, non se pode inventar, ou acadas ou non acadas, non? E con estes partidos vai a cadar, non? E mai non deixa de ser un rapaz de 23 anos, recén saído da universidade, que está xogando nunha liga de primeiro nivel.